Todas e a todos, vamos a empezar a dar comezo ao pleno do ordinario do mes de decembro. Comezamos co punto primeiro, que é dar conta ao pleno da corporación dos decretos ditados pola alcaldía dende a última sesión plenaria ordinaria. Temos bandios do 3.691 ao 4.006, en total 316 decretos. O punto segundo é dación de conta das actas de Xunta de Goberno Local celebradas nas seguintes datas: 27 do 11, 4 do 12, 11 do 12 e 18 do 12. Disculpe, salvo erro pola nosa parte, non recibimos a do 18 do 12. Perdón? Que salvo erro pola nosa parte, non recibimos a acta da Xunta de Goberno Local do 18 do 12. Bueno, revisaremosla entonces. O resto tendes a acta ou solo en este caso? Crees que... Bueno, pois non hai problema. Damos dación de conta de todas as actas que citei antes, menos a do 18 do 12. O punto terceiro, a dación de conta polo recoñecemento do desempeño e compromiso como policías locais con número de identificación, o 6007, 6011 e 6022, por actos prestados conjuntamente coa Guardia Civil no Concello de Brión e coa Policía Local de Brión. O punto cuarto é a aprobación, se procede das actas anteriores. Temos dúas actas, que son a do 27 do 11 e a do 19 do 12. Procedemos a votar a do 27 do 11. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Agora votamos a extraordinaria do 19 do 12. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto quinto, alegacións na aprobación inicial da ordenanza fiscal reguladora da taxa de prestación do servicio de recollida, transporte e tratamento de residuos do Concello de Ames. Ten a palabra o concelleiro, o señor Nieto. Boas noites a todas e todos. Bueno, pois un total de 5 alegacións que se presentaron a esta taxa. 4 delas, ademais, son prácticamente similares e informáronse e tratáronse de forma conxunta. E despois de que a Tesoreira Municipal e a Secretaria Municipal as vira a entrar a examinalas, ditaminaron que a desestimación das mesmas. É o que traemos hoxe aquí, a desestimar as alegacións, aprobar definitivamente a ordenanza fiscal, notificar aos alegantes este acordo e publicar no BOP o acordo definitivo e o texto íntegro da ordenanza. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, señora Feijón. Bueno, boa tarde e noite a todos e a todas. Neste punto, decir que dende Espazo Común estamos de acordo co fondo das alegacións presentadas. De feito, recollen algunhas das argumentacións que xa fixemos no debate plenario para votar, para non votar a favor da aprobación desta ordenanza. Un desos puntos é o da falta de transparencia e participación cidadana no procedimento de elaboración. Como xa dixemos, aínda que o trámite de exposición previa non resulta obligatorio, pois neste caso nada impide ao Concello que o incorpore voluntariamente, sobre todo tendo en conta o cumprimento dos principios que rixen o noso regulamento de participación cidadá. Ademais de que o consideramos como unha práctica administrativa adecuada e conforme coa boa gobernanza. A súa misión privou a veciñanza como suxeito pasivo desta ordenanza dunha participación efectiva e dunha información previa que consideramos dende Espazo Común totalmente necesaria, e tendo en conta isto, e aínda que os informes técnicos propoñen a desestimación das alegacións presentadas, ao tratarse de cuestións que obedecen claramente a motivos de vontade política máis que a cuestións de legalidade, pois dende Espazo Común non imos a votar a favor da súa desestimación.
Moi ben, moitas gracias. Señor García. Moi boa tarde, noite a todos. Aproveitamos este punto para volver a reiterar a nosa argumentación en contra desta ordenanza. Tamén me vexo un pouco na obriga, igual que o fixera anteriormente a miña compañera Rosalía no pleno, da necesidade de aclarar que nós non estamos en contra de cumprir unha directiva europea estatal. O que cuestionamos, e con razón, non é o que, senón o como, e non é xusto subir ata o 75% un servizo que segue sendo deficiente, anticuado e claramente mellorable. As veciñas e veciños de Ames van pagar máis, pero van seguir atopándose cos mesmos colectores rotos, coas mesmas frecuencias de recollida dende hai anos, coas mesmas dificultades para reciclar correctamente. E iso non é modernizar un servizo, iso é trasladar o custo á ciudadanía sin mellorar nada. Non hai un plan serio de compostaxe, non hai unha recollida porta a porta, non hai campañas estables de sensibilización e formación que a propia normativa considera tamén fundamentais. É dicir, cobramos máis, pero non se fai nada do que a lei di que hai que facer para mellorar o sistema. E como prova son as alegacións que chegaron ao Concello, unhas alegacións que non cuestionan a necesidade de financiar o servizo de recollida de residuos, senón a maneira en que se fixo esta ordenanza. Falouse pouco coa xente, onde non houve unha participación real da veciñanza, e ademais a ordenanza basease en criterios que non reflicten nin a xeración real de lixo, nin a capacidade económica das familias ou dos negocios, o que provoca situacións claramente inxustas e arbitrarias. Non pode ser que quen xere máis residuos pague menos, nin que se apliquen bonificacións pouco claras e ineficientes e mal definidas sen xustificación económica nin social. O que se pide é sentido común, criterios obxectivos, xustos e proporcionais que cumpran o principio de quen contamina, paga, e quen teña conta a realidade das persoas. Pensando no rural, injustiza evidente que hai entre o noso rural e os núcleos urbanos. Antes recoñecíase unha diferenza na taxa do rural porque tiñan un servizo peor, menos frecuencias, menos puntos de recollida, máis distancia para reciclar. Agora esa diferencia redúcese, a suba proporcional é maior no rural, xusto onde o servizo é máis limitado. Unha familia de 4 persoas no rural pagará máis que antes e máis proporcional que no urbano, a pesar de ter un peor servizo. E iso non é equidade territorial, iso é penalizar a xente que vive no rural. É referente, por exemplo, ao comercio, vímolo coa opinión que tuvo a xuntanza de empresarios de Ames, que tamén mostraron o seu malestar entre esta ordenanza. Grábase igual a quen xera moito residuo que a quen xera pouco, non se distingue entre un restaurante ou un pequeno bar, nin entre un comercio local e outro cunha xeración mínima de lixo. As alegacións presentadas que facían fincapé no comercio sinalan algo moi claro. Non se aplica de verdade o principio de quen contamina paga. Utilízanse criterios como os metros cadrados ou padrón que non reflicten a xeración real de residuos e iso vai en contra da lógica ambiental e da propia normativa. Chega a darse o absurdo de que un centro educativo que presta un servizo público pague máis que unha vivenda de uso turístico. Por tanto, hai outras formas de xestionar residuos. Se tivésemos implementado medidas con tempo, se tivésemos aplicado políticas de compostaxe, non teríamos que estar improvisando minicomposteiros en pisos e provocando unha suba do servizo claramente injusta. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Señora Agra. Boas tardes a todas e a todos. Como ben dixo o concelleiro, lle traemos aquí a desestimación de 5 alegacións e como os informes tanto da técnica de tesorería como de secretaría as desestima, pois anunciamos un voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o concelleiro, señor Nieto. En canto ao servicio deficiente e memorable, que xa falamos aquí varias veces, é verdad, xa dixemos no outro pleno que tampouco nos gustaba ver contenedores rotos, que en mal estado, moitas veces incluso desaparecen e non se volven a colocar, pero que hai que pagar un servicio mellor, hai que subir a tasa para que ese servicio poda mellorarse. Se usted paga 1 millón de euros, 1.300.000, que é o que pagaba o Concello antes, por un servicio que costa 3 millóns, lóxicamente pouco se pode mellorar se non cubrimos o que custa. Despois, iso vai nos a permitir, xa dixen tamén, que unha vez que entramos na mancomunidade, nos vamos a ser o 40% da mancomunidade, vai se presentar unha licitación nova e vamos a influir nesa modernidade do servicio. En canto ao porta a porta non hai, si que hai, por exemplo, de cartón, as bonificacións son perfectamente claras, hai nos do 15%, 50% en risco de exclusión, é unha bonificación que nunca se ten en conta, que é verdad que non é unha bonificación como tal, que é o 25% que asume o Concello, o propio Concello. Por lo tanto, estamos falando dun 40% de bonificacións para a xente que cumpla con esas bonificacións, efectivamente.
Quen contamina paga? Sí, na cuota variable. Hai unha cuota fixa, é verdad que xa ten unha razón. Este goberno doulle a razón a xa nunha cousa moi clara. Hai un pequeno comercio que creemos que a cuota que sale de calcular a cuota fixa, digamos, é verdad que nos parece bastante alta, pero é que hai. O que temos é que facer un traballo durante este ano para intentar a ese pequeno comercio que non xera prácticamente residuos, intentar baixarlle esa cuota. E temos un traballo un ano para facelo. Pero os metros cuadrados é algo que utilizan bastantes concellos. Non só utiliza Ames, en varios concellos vemos como utilizan por referencia os metros cuadrados dos locais. Que máis? Suba proporcional de vivendas, claro, é que ten que subir de alguna forma, pero hai un artículo que saleu publicado en varios sitios, donde os propios inspectores da Hacienda piden que a cuota variable se meta polas persoas empadronadas por cada vivenda. Foi o que fixamos nós, precisamente, cumprir con isto que din que é o mellor que se poida facer. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Nada. Perfecto. Procedemos entonces a votar. Votos a favor. Grupo Popular, Grupo Socialista. Votos en contra. Grupo do BNG e Grupo do Espazo Común. Pasamos entonces agora ao punto 6, que é a ratificación do recurso de reposición da Mancomunidade Serra do Barbanza. Ten a palabra o señor Martín. Bueno, boas noites outra vez a todas e todos. Bueno, isto tamén ven dun pleno anterior, donde cando votamos a inclusión de Ames na Mancomunidade Serra do Barbanza de pleno dereito, xa dicíamos que non estábamos de acordo cunha parte da cuota que nos imponía. Hai que recordar que o Concello vai a pagar 3 cuotas: a cuota ordinaria, cuota complementaria e a cuota extraordinaria. E aquí nesta cuota extraordinaria é onde non estábamos de acordo co que se nos pasaba, porque entendíamos que o Concello sí que tiña voz, pero non tiña voto en decisións que se tomaban na Mancomunidade. Estamos falando en total de máis de 1.600.000 euros que creemos que este Concello non ten que pagar, que os veciños deste Concello non ten que asumir esa cantidade. E o que se trae agora, bueno, é basicamente 4 puntos para ratificar, que son interpoñer o recurso de reposición contra o acordo da Xunta Reitora, interpoñer recurso de reposición contra a resolución da Presidencia, requerir á Mancomunidade no caso de considerar existente algún crédito ou débeda que articule a súa reclamación a través do procedimento adecuado e dar conta ao pleno, que é o que estamos facendo desta resolución. Moitas gracias. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, pois, como ben explicou o concelleiro, dende a Mancomunidade notificouse ao noso Concello o acordado pola Xunta Reitora da Mancomunidade o 28 de outubro, onde facía constar as 3 cuotas que debemos pagar: a obrigatoria, a complementaria e a extraordinaria. A relación xurídica do noso Concello ca Mancomunidade réxese a data de hoxe, Pode continuar, non? Vale, perdón. Como decía, a relación xurídica do noso Concello ca Mancomunidade réxese a data dos informes polo convenio asinado en 2005 e, polo tanto, a revisión dos precios recoñecida por sentencia xudicial parece que afectaría o canon que temos que pagar, pero insisto, no de parece. E non o decimos só nós dende Espazo Común, senón que o din tamén outros concellos, algún deles mesmo socio de pleno dereito, e incluso a propia secretaria usa ese mesmo término no seu informe. Parece que afectaría. Polo tanto, como xa dixemos no pleno onde acordaron entrar como socios na Mancomunidade, non creemos que sexa de todo así. Entendemos que ao non ser socios este incremento na cuota non debería ser repercutido ao noso Concello, xa que como clientes sempre abogamos o que se nos pediu e tampouco tiñamos poder de decisión na Mancomunidade. Dito isto, houbese nos gustado máis que mirasen un pouquiño máis polos veciños e veciñas de Ames e que reclamasen tamén esa cuantía. Decidiron non facelo e reclamar só os intereses, que é o que hoxe temos que ratificar. Polo tanto, aínda que, volvo a insistir, nos houbese gustado máis que reclamasen toda a cantidade, pois imos a votar a favor desta ratificación porque entendemos que algo é menos que nada. Moitas gracias. Señora Pampín. Ola, moi boa noite. Como xa dixemos no anterior pleno, a aposta do BNG pola Mancomunidade Serra do Barbanza ou por
calquera outro ente que implique un modelo alternativo a Sogama, pois sempre vai a ser apoiado polo noso grupo. Tamén dixemos nese mesmo pleno que dende o BNG levamos máis dun lustro avisando da necesidade de acometer cambios na planta de Lousame e cambios tamén no referente á súa xestión. Xestión que nos levou á situación que temos agora mesmo en riba da mesa. A documentación e os informes facilitados analizan a relación xurídica entre o Concello de Ames e a Mancomunidade Serrado Barbanza, que, como dicía a nosa compañeira de Espazo Común, se rexe por ese convenio asinado no ano 2005 para a prestación do servizo de recollida e tratamento de residuos. O convenio tiña unha duración inicial de 10 anos e fixaba o prezo do servicio cun sistema de revisión anual ligado ao contrato da Mancomunidade coa empresa concesionaria FCC. A pesar de non existir constancia dunha prórroga expresa, o servizo continuou prestándose de forma ininterrompida. As relacións entre a Mancomunidade e FCC estiveron marcadas por diversos conflitos xudiciais que deron lugar a sentenzas firmes condenando a Mancomunidade ao pagamento de importantes cantidades, incluídos xuros. A Mancomunidade intentou ou intenta repercutir esas débedas entre os concellos usuarios do servizo, incluído o noso, ao que se lles asignou unha porcentaxe relevante. O Concello impugnou esta decisión, pero o recurso foi declarado inadmisible polo Tribunal Superior de Xustiza por un defecto formal sen entrar no fondo do asunto. Durante o ano 2025, a Mancomunidade aprobou novas cotas, como se explicaba aquí na exposición, ordinaria, complementaria e extraordinaria, e liquidou tamén o cano correspondente ao terceiro trimestre, imputado ao Concello de Ames cantidades elevadas, especialmente pola chamada cota extraordinaria, vinculada a un plan de pagos con FCC aprobado mediante convenio administrativo en xuño do ano 2025. Este convenio recoñece diversas débedas, incluindo revisións de prezos, sentencias xudiciais e numerosos conceptos por intereses. Desde o punto de vista xurídico, o informe considera que as obrigas do Concello deben limitarse ás derivadas do convenio do ano 2005, aínda que se admite a posibilidade de coparticipar no pagamento de algunhas débedas directamente ligadas ao custo real do servizo, como pode ser a revisión de prezos recoñecida por sentenza ferme ou a denominada sentenza de camións, sempre que se acrediten documentalmente. Pola contra, rexeítase a imputación de conceptos por intereses e outras partidas insuficientemente explicadas, ao non formar o Concello de Ames parte da Mancomunidade no momento en que se xeraron. Nos informes conclúese que existen fundamentos xurídicos suficientes para impugnar o acordo da Xunta Reitora da Mancomunidade no referente á cota extraordinaria e a liquidación do canon do terceiro trimestre do ano 2025, polo que votaremos a favor da ratificación deste recurso de reposición fronte a ditas resolucións. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a señora Agra. O pleno pasado, o Partido Socialista e o BNG decidiron hipotecar o futuro do Concello de Ames unindo o futuro do Concello ou da Mancomunidade Serrado Barbanza. Nese pleno, durante a miña intervención, formulei unha serie de preguntas. Cal é a débeda total da Mancomunidade con FCC? A que conceptos se corresponde? Que parte din que nos corresponde? Cal sería o plan de pagos? Canto te correspondería ao Concello de Ames? Que parte da débeda están estudando o Concello a recorrer? Que pasaría se non nos adherimos á Mancomunidade? Tamén comentei que por que non fixeron un estudo de custes e alternativas, vostedes que son o goberno dos estudos. Para todo fan estudos e para isto en concreto, que realmente é algo moi importante durante todo este mandato, por todas as implicacións que se supón, non o fan. Sabendo que vostedes querían quedar na Mancomunidade, porque non enganan a ninguén, vostedes xunto co BNG son os defensores deste modelo esgotado e os datos aí están. E agora, un mes despois, traen este pleno recorrer as cotas extraordinarias. Vostedes non eran os que estaban de acordo co plan de pagos, ou polo menos cunha parte. Por que deciden recorrerlo todo ao final? Recordo que o 13 de novembro o alcalde dixo en prensa con respecto á parte porcentual da débeda con FCC para que se aprobou un plan de pagos a 10 anos na anterior reunión de Xunta Reitora, que parte desa deuda é de Ames, porque corresponde ao servicio que estivemos usando. Cousa distinta é a parte correspondente aos intereses, porque nese aspecto non tivemos responsabilidade. Co cal, fai uns meses se nos dixo
que íbamos a recorrer a parte correspondente aos intereses, e agora resulta que traen a pleno recorrer toda a débeda, co cal teño que decir que estamos totalmente de acordo, como dixemos desde un principio. Tamén se nos dixo que se saíamos da mancomunidade non nos podíamos acoller o plan de pagos. E agora o informe do Consello de Contas dinos que os concellos que queiran sair da mancomunidade podense acoller o plan de pagos. Non teñen que facer frente á débeda de golpe. O tempo danos a razón. A mellor decisión para o futuro do Concello era sair da mancomunidade e deixar de hipotecar o futuro do Concello, entrando nun organismo que non sabemos a que se corresponde a débeda, nin cales van a ser as novas cotas correspondentes ao servicio que nos van a prestar. De todas maneiras, o Grupo Municipal Popular, como non pode ser de outra maneira, vai a votar a favor deste punto, porque non sabemos a que se corresponde esta débeda e estamos de acordo con que se recorre. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Nieto. Moitas gracias. Unhas aclaracións. A cuota que reclamamos é toda, claro que toda, porque é unha única cuota, non vai desglosada. Pero dentro desa cuota hai varios aspectos, como son os xuros, que creemos que non temos que pagar, que son os que vamos a reclamar. Vai toda a cuota, porque non vai desglosada, basicamente. Gracias. Rematou. Moitas gracias. Segunda quenda. Señora Feijón. Señora Pampín. Señora Agra. Procedemos a votar entonces. Votos a favor. Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto 7º, que é a aprobación inicial e sometemento á información pública da estrutura de custos e da fórmula da revisión de prezos do contrato de concesión de obra pública das instalacións deportivas municipais de O Milladoiro e a Telleira. Ten a palabra a concelleira, a señora Señorís. Boa tarde, noite a todos e a todas. Pois, efectivamente, como ben saben, o Concello de Ames está a elaborar a documentación para a tramitación do expediente de contratación da concesión de obra pública para a redacción do proxecto da construción e instalación deportiva municipal do Milladoiro e obras de ampliación da instalación municipal da Telleira para a explotación conxunta de ambas instalacións. Para o que é preciso establecer a estrutura de custos do contrato, ademais de definir a fórmula de revisión de precios. Esta fórmula, que non será modificable, vincularase únicamente aos custos directos indispensables e significativos para o cumprimento do obxecto do contrato, que non estean sometidos ao control do contratista. A definición da estrutura de custos e da fórmula de revisión de precios da presente concesión deberá axustarse estritamente aos límites e condicións previstos na normativa vixente, garantindo o cumprimento dos principios de estabilidade, eficiencia e desindexación da economía. A fórmula, como ben saben, ata o de agora sempre se empregaba o IPC, pero creemos que hai que empregar unha fórmula máis que reflexe o fiel desenrolo das actividades das instalacións deportivas. Estará composta dos gastos de persoal, gastos de suministración e outros gastos de explotación. Nos custos de persoal inclúense todos os conceptos para a empresa en función do establecido no convenio colectivo e os custos de persoal, número de empregados, retribucións, cotizacións sociais, categorías, días de servicio, vacacións, asetismo, e terá un peso na fórmula unha representatividade dun 68,14%. O custo de suministración está conformado polas partidas de suministración eléctrica, auga e gas natural con un 15,08% do peso medio sobre o total. E outros gastos de explotación que resultan necesarios para a execución do servicio e que inclúe gastos como compras de mercadorías, outros aprovisionamentos, reparación e conservación, arrendamentos, publicidade, e tería unha representatividade do 15,79%. Para a revisión destes gastos emprégase o IPS, que é o índice de precios de sector servizos, e para arrendamentos e cánones o IGC. Os custos de persoal, como dicía, son os máis significativos do contrato, con casi un 70%, e o 30% restante correspóndese cos gastos que son necesarios, pero teñen unha menor repercusión na estrutura de custes do contrato. En ningún caso poderán ser obxecto da revisión os custos asociados ás amortizacións, os custos financeiros, os gastos xerais ou de estrutura, nin o beneficio industrial, quedando expresamente excluídos pola normativa vixente. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijón. Bueno, como explicou a concelleira, trátase dun trámite previo para a tramitación do expediente de contratación da concesión de obra pública para a redacción do proxecto de construción da instalación deportiva de O Milladoiro e a ampliación de A Telleira. Un trámite para adecuar o expediente á normativa vixente, fixar a estrutura de custes do contrato, ademais de definir a fórmula que se empregará para a revisión de precios. Polo tanto, tratándose dunha exixencia contando cos informes favorables, anunciamos o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Señora Seijas. Boa noite a todos e a todas. Bueno, en primeiro lugar,
Quero deixar claro que efectivamente estamos ante un trámite legal, non é necesario para poder incluir a fórmula de revisión de precios no futuro contrato coa concesionaria que resulte adxudicataria, tal e como nos di pois a Lei de Contratos e o Real Decreto. E, polo tanto, dende o noso grupo non cuestionamos a legalidade do procedemento, senón as consecuencias prácticas que se derivan do modelo que se propón. A estrutura de custos que vostedes nos plantexan en termos xerais parece axeitada, non? A explotación, especialmente no que respecta ao persoal e a enerxía, non? Que supoñen un dos principais custos deste servicio. Pero precisamente por iso estamos a falar de custos moi sensibles e con tendencia á alza en un contexto económicamente pois un pouco incerto, non? O problema non é só a fórmula en sí, senón que está ben combinada cunha concesión a 35 anos. Esta revisión pois, garante que ano tras ano o prezo se incremente automáticamente conforme a suba dos salarios ou da enerxía, se estes suben, reducindo de maneira moi significativa pois, o risco aventura do contratista. Iso é certo. Pero tamén é certo que esta suba vai ir directamente aos usuarios e usuarias pois, dos dous xinasios municipais que teremos. Ademais, esta fórmula de revisión non incorpora correccións ou compensacións á baixa, polo que as subas se aplicarán de maneira automática sen garantir que haxa, pois como digo, revisións á baixa nin compensacións cando correspondan. Polo tanto, a combinación da duración excesiva con esta fórmula podería dar lugar a que se chegara a disparar o prezo do servicio dos xinasios municipais para os usuarios e usuarias chegando a ser igual ou superior aos da oferta privada. E sen esquecer que esta estrutura se fai sen acabar de cumprir de todo o trámite legal de que sexan 5 operadores os que nos remitan a súa estrutura de custos, porque os que vostedes hoxe presentan son 4. Xa sei que nos van a decir que se pediron 3 veces a diversas empresas que non contestaron, pero bueno, gustaría saber, porque faltando só un, pois non o volvemos a intentar para que sexa outra empresa quen non lo mande, porque de feito unha das empresas que achega aos custos é a propia concesionaria actual do xinasio A Telleira. De feito, pois, tampouco estamos a falar dun escenario teórico, senón dunha realidade que xa coñecemos neste Concello. Como comentaba a concelleira, a día de hoxe faise co IPC, pero vimos vendo como ano a ano se sube a cuota que pagan os usuarios do xinasio municipal de Bertamiráns, cando a instalación pois, non se mellora e o servicio pois tampouco, non? E agora pois, pretendemos aprobar un modelo cun contrato aínda máis longo e, ademais, para 2 instalacións, multiplicando o impacto económico e o risco para os usuarios e usuarias durante décadas. Por todo isto, o noso voto en contra non é en contra do trámite administrativo, senón en contra do modelo de concesión que vostedes propoñen para o xinasio municipal actual da Telleira e o futuro do Milladoiro, que traslada os riscos á cidadanía. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Por parte do Grupo Popular, señor Beiroa. Bueno, boa noite a todos e a todas. O que vemos a pleno é un punto máis, un paso máis adiante na construción da nova piscina do Milladoiro. Un trámite máis legal que, se ben tennos acostumados este goberno a traer algo relacionado coa piscina unha ou 2 veces ao ano, o anterior punto relacionado coa piscina do Milladoiro e coa concesión da piscina do Milladoiro e a de Bertamiráns, viña no pleno de febreiro coa aprobación dos anteproxectos. Agora o que ven é a fórmula que se establecerá nos pregos para poder revisar o contrato unha vez sexa unha realidade a piscina de Milladoiro e a xestión da de Bertamiráns. Como xa se dixo anteriormente por parte de outras concelleiras, o que se sustitúe nesta fórmula é a revisión de precios, que en vez de vinculala ao IPC, como ven sendo habitual, neste caso vincúlase a unha fórmula específica atendendo aos distintos pesos que teñen as distintas elementos que compoñen o funcionamento das piscinas. É dicir, tense un peso máis importante o gasto de persoal ou o gasto de enerxía eléctrica e non un peso xenérico como sería o do IPC en xeral. En segundo, en canto a isto, pouco máis que decir. Decir, efectivamente, que a lei marca que hai que pedir 5 ofertas, pedíronse 5 informes a distintas empresas, algúns máis, solamente contestaron 4 e entón pois tirase pa diante coas 4 propostas ou cos 4 estudos que nos remitiron. En segundo lugar, outra cuestión que tamén nos preocupa bastante en canto a este contrato é o tema da piscina da Telleira. A piscina da Telleira, lembremos que está nunha situación irregular en canto ao sistema de contratación que así se refire. Lembremos que cando veu a prórroga, que próximamente terá que vir a este pleno unha nova prórroga para que siga en funcionamento a piscina da Telleira, o goberno non quixo sacar un contrato temporal para xestionar esta piscina. Por iso é un tema que nos preocupa bastante.
Aínda así, entrando no punto, nós, como decía, non estamos completamente de acordo. Si ben é certo que é un punto que require maioría absoluta de conformidade co artigo 47 da Lei de Bases e da disposición adicional segunda da Lei de Contratos, imos a votar a favor. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Señoras e señores. Grazas. Nada, dicir que un dos puntos, como ben decía a compañeira Rosalía, era que tiñamos que solicitar a 5 operadores, como ben poden ver no informe que se remite dentro do Departamento de Contratación, se lle solicitou a 8 operadores nas dúas últimas peticións e efectivamente solamente nos contestaron 4, pero tal e como pon aquí no informe, se temos en conta que a empresa dos deportes e Salud Ibérica presentou a estrutura de custos tanto na primeira como na segunda consulta, acabería o mínimo, co cal teríamos eses 5 operadores que nos exixe a normativa. Se elaborou unha proposta de costas, como ben viron se axuntou aí o informe da elaboración da estrutura de costes e da fórmula tal e como se vai a desenvolver, que, como poden ver, hai unha ponderación por cada un dos factores polo tempo actual menos partido polo tempo anterior, e dai saliría ese coeficiente co que se formularía a fórmula, co que teríamos a fórmula para aplicar ano tras anos. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijóo. Nada, simplemente decir que consideramos que esta é unha estrutura moi necesaria, moi demandada para o Milladoiro, polo tanto, non seremos nós quen vaya a poñer ningunha traba para que isto poida sair adiante, polo tanto é necesario este trámite. Non entramos no fondo do estudio que poderíamos entrar, pero sí que vamos a votar a favor para que polo menos siga adiante o trámite e canto antes ese complexo deportivo poida ser unha realidade. Moi ben, moitas gracias. Señora Seijas. Sí, nada, puntualizar simplemente que o que me refería que creo que sería máis rico en canto a ter información que foran 5 empresas distintas, non que consideremos que porque unha empresa se presentara 2 veces, poida contar por 2. Creo que sería máis rico que foran 5, que daba 1 e ao mellor volver a intentalo, non simplemente quería decir iso. Moi ben, moitas gracias. Señor Beiroa. Sí, simplemente na liña do que dixo a compañeira Rosalía. Si ben se establece que son 5 as empresas, os operadores que teñen que ofertar ou que trasladar a estrutura dos custes que lles leva a cabo o seu servicio, pois non vale que se faga primeiro unha consulta e presente unha empresa e despois se faga outra consulta e presenten 4. Poderíamos facer 5 consultas e que se presentase 5 veces a mesma empresa. Entón, eu creo que eso non sirve de excusa para facer ben o procedimento e que sexa o máis garantista para todos. Moitas gracias. Moitas gracias, señores. Nada, simplemente que nós fixemos o procedimento como se debe facer, que se lle fixo a consulta a 8 operadores e que, eles son os que deciden remitirnos a información ou non. Entonces, coas respostas que obtuvemos, por fin podemos facer esa estrutura de custes, esa fórmula e seguir co procedimento que agora, como ben sabedes, temos que expoñelo ao público durante 20 días e despois remitiremoslo ao Comité Superior de Precios do Contrato, ou neste caso que vai ir á Xunta Consultiva de Contratación Administrativa de Galicia. Engadir tamén dar as gracias aos compañeiros e compañeiras que van a votar favorablemente este punto, porque, como ben saben, é unha demanda que os veciños e veciñas de Milladoiro, e neste caso, o levar conxuntamente as dúas instalacións, será proveitosa para todos os veciños e veciñas de Ames. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Procedemos a votar, entonces. Votos a favor. Espazo Común, Grupo Popular, Grupo Socialista. Votos en contra. Grupo de Benega. Pasamos agora ao punto 8º, que vamos a retirar da orden do día, porque falta unha serie de información que chegou hoxe, entonces o vamos a deixar para o próximo pleno. Vamos, polo tanto, o punto 8º pasa a ser o post plus adicional 1/2026 para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2026. Ten a palabra a concelleira, señora García. Boa noite a todos e a todas. Pois sí, estamos ante a chega da Diputación do post adicional para os gastos sociais do Concello de Ames do 2026, que ascende neste ano a 182.181,57 euros. Dende a miña Concellería de Benestar Social faise unha valoración das necesidades detectadas no Departamento e unha estimación de gastos sociais extraordinarios con esta achega entre as vertentes.
Na primeira, unha ampliación de persoal técnico con 3 traballadores sociais para dar unha resposta máis rápida ás necesidades dos nosos veciños e veciñas. A achega que se implica son 72.742,32 euros. Na segunda, sería unha ampliación das nosas partidas municipais destinadas a axudas de emerxencia e de necesidade social para unidades de convivencia en situación de vulnerabilidade e valorada previamente polos servicios sociais, con unha achega de 66.734,25 euros. E na última vertente, ampliación de servicios complementarios que serían do SAF con un carácter básico, como é neste caso xantar na casa. Un aumento de 10 plazas. Pasamos dende o ano 19, que iniciamos con 20 plazas, agora mesmo con ampliación pos-26 chegaríamos aos 45, cunha chega de 42.705 euros. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, pois neste punto pouco que decir, máis que anunciar o voto favorable e agradecer dende logo a Diputación da Coruña pois a sensibilidade que amosa cos servicios sociocomunitarios básicos dos concellos, pois reservando estas partidas para o POS social e que nos permiten, entre outras cousas, pois a contratación de personal, dándolle así pois un pequeno balón de oxígeno a un departamento xa de por sí invisibilizado e que se atopa totalmente desbordado e que xa demostrou que é moi necesario, sobre todo imprescindible, cando se trata de intentar non deixar a ninguén atrás. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín. Moi boa noite de novo. Bueno, como se está a falar, grazas á existencia desde o ano 2021 deste plan social da Deputación da Coruña, tal e como se explica de acordo coas bases reguladoras, pois no noso caso verase beneficiado o Concello cun importe total de 182.000 euros que nos permitirá pois un pouco que describía a concelleira, non, ese reforzo de ampliación de persoal técnico e administrativo, a ampliación e dotación das partidas municipais destinadas á axuda de emerxencia e necesidade social e tamén a ampliar esas 10 prazas de xantar na casa. Consideramos que esta chegada a Deputación é moi valiosa para os concellos, sobre todo porque, tal e como xa temos dito moitas veces, a Deputación reparte atendendo a criterios obxectivos e imparciais e faino do xeito máis xusto posible, independentemente da cor política de cada concello. Temos claro que esta aportación vai a redundar na calidade de vida dos veciños e veciñas de Ames, tendo en conta que os servicios sociais comunitarios básicos son a porta de entrada da poboación ao sistema social. E ante a situación socioeconómica actual que se está a vivir, o número de solicitudes de atencións a persoas e a unidades familiares con necesidades incrementouse considerablemente nun departamento que xa de por sí está conxestionado e moitas veces, máis das desexadas, pois é incapaz de ofrecer unha atención inmediata e áxil, tal e como apuntan os informes técnicos. Por todo isto, adiantamos o noso voto favorable. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Por parte do Grupo Popular, señor Beiroa. Bueno, boa noite a todos. Outra vez, de xeito previo a entrar no punto, gustaríame pedir ao alcalde, dada a súa competencia de fixar a orde do día, que cando retira un punto da orde do día, pois que xa sabía que o iba a retirar, pois que yo comunique aos distintos voceiros dos grupos para poder facer un pouco máis fluido pois todo o traballo de todos. Entrando xa no punto, no pos adicional un 26 para gastos sociais extraordinarios do exercicio, unha vez máis ven a pleno, neste caso, unha cuantía de 182.000 euros, unha chega que fai a Deputación da Coruña para financiar gastos sociais. En primeiro lugar, vais a reforzar o persoal técnico adscrito ao Departamento de Servicios Sociais, concretamente con 3 traballadores sociais por un período de 6 meses. Tamén se vai a reforzar as partidas de axudas de emerxencia e necesidade social e tamén se vai a
aumentar o servizo de SAF e de axuda no fogar mediante o xantar na casa. En calquer caso, son achegas importantes para o noso concello que fan que aqueles que máis o precisan pois poidan estar nunha mellor situación. Parabenizar a Deputación por todas as achegas que fagan, agardar que en vindeiros anos faga maiores achegas e adiantar o noso voto a favor. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señora García. Darlle as gracias ao apoio dos grupos do Moi ben, Goberno. moitas gracias. Segunda quenda, alguén? Procedemos a votar entonces. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto 9, que é a aprobación do convenio de colaboración entre o Concello de Ames e o Concello de Brión para a concreción das actuacións para a execución conxunta do Programa Integrado de Emprego nos termos da axuda concedida pola Xunta de Galicia. Ten a palabra a concelleira, a señora Paz. Boas tardes a todos e a todas. O pasado 14 de agosto do 2025 deste ano solicítase unha subvención á Xunta de Galicia conxunta entre o Concello de Ames e o Concello de Brión para a realización do Programa Integrado para o Emprego dos Concellos Ames e Brión 2025-2026. E tamén o convenio de colaboración entre os concellos de Ames e Brión. Con data 15 de outubro de 2025 recíbese resolución de concesión de axuda asignada pola Directora Xeral de Formación e Cualificación para o Emprego por importe de 220.000 euros, coa chega dos municipios de Ames e Brión de 37.723,29 euros. Gustaríame agradecerlle á Xunta de Galicia esta axuda que a cal podemos axudar a 100 veciños e veciñas de ambos os dous concellos. Estes programas permítenlles ás persoas participantes adquirir experiencia profesional e acadar formación en varias materias para mellorar e entrar a incorporar ao mercado laboral. A vixencia do presente convenio terá unha duración de 12 meses, de data de inicio e que figura na resolución da concesión da axuda, de 15 de outubro de 2025 e remata o 14 de outubro do 2026. Os gastos xerados polo Programa Integrado de Emprego son de 220.000 euros e os non financiados pola subvención serán costeados nun 80% polo Concello de Ames e nun 20% polo Concello de Brión. Iso ascende a 37.723,29. O Concello de Ames será o responsable técnico e administrativo da xestión do convenio de colaboración para solicitar e levar a cabo de forma conxunta o Programa Integrado de Emprego nos termos da citada orde representando os dous concellos en todas as relacións coa Xunta de Galicia. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, señora Feijón. Para anunciar o noso voto favorable, xa que é un requisito para acceder a esta achega, e agradecer a Xunta de Galicia que un ano máis nos concede esta achega para levar a cabo un obradoiro de emprego que lle vai permitir ás persoas participantes, aparte de adquirir esa experiencia profesional, acadar formación e, polo tanto, mellorar a súa empregabilidade. Moi ben, moitas gracias. Por parte, señor García. Quero tamén adiantar o voto favorable do BNG, este programa que vai permitir atender a 100 persoas desempregadas, dando prioridade a quen ten máis dificultades para acceder a un mercado laboral, polo que estamos falando dunha medida xusta e necesaria. Ademais, este convenio é un bo exemplo de traballar conxuntamente entre concellos para aproveitar mellor os recursos, evitar duplicidades e ofrecer un mellor servizo á veciñanza. 220.000 euros, dun total de algo máis de 257, polo que a achega municipal é asumible e un retorno social moi alto. En resumo, é un convenio útil para mellorar a vida da xente. Moi ben, moitas gracias. Señor Oulego. Moi boa tarde, noite. Ben, en primeiro lugar, sumarme aos agradecementos á iniciativa do financiamento da Xunta de Galicia por importe de 220.000 euros, que novamente volve a apostar por este programa de integración de emprego, que tan bons resultados deu nos últimos anos. Este convenio conta con todos os informes favorables e é un requisito para hacer esta axuda co cal imos a votar a favor e dende o noso grupo esperar que este programa se desenvolva con normalidade, que sexa productivo como foi estes anos a todos os usuarios e que saia o mellor posible. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora Paz. Sin nada, decirlle a Luisa que este é o do programa integrado. O do obradoiro do emprego traeremoslo próximamente. Moi ben, algo máis? Segunda quenda. Nada, gracias pola aclaración, pero, bueno, é o que pon aquí, Programa Integrado de Emprego. Moi ben, moitas gracias. Alguna cuestión máis? Procedemos a votar, entonces. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, moitas gracias.
Pasamos agora ao punto 10º, que é a aprobación do plan normativo do Concello de Ames. Ten a palabra o concelleiro, señor Fernández. Si, moi boa tarde, noite a todos e a todas. Bueno, pois traemos este punto que ten por obxecto dar cumprimento establecido no artigo 132 da Lei de Procedimento Administrativo Común das Administracións Públicas, polo que establece que anualmente as administracións públicas farán público o seu plan normativo, onde se ten que facer reflexo de todas aquelas iniciativas legais ou regulamentarias que vayan a ser elevadas para a súa aprobación no ano seguinte. Neste sentido, pois, faise aquí unha proposta non pechada. En principio, pois, unha proposta, unha vez consultados diferentes departamentos do Concello, de 11 iniciativas normativas que son as que teremos para someter á aprobación do Pleno. Gracias. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, señora Feijó. Pois estamos ante outra exigencia legal chegadas estas datas, como ben indica o artigo 132 da Lei de Procedimento Administrativo Común das Administracións Locais, un plan de intencións do Goberno de cara ao vindeiro ano en canto a iniciativas legais ou regulamentarias, e aínda que votamos de menos, pois algunhas outras iniciativas concordamos con que as presentadas son necesarias e, polo tanto, anunciamos o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Señor Espinosa. Boa noite a todos e a todas. Sobre o plan normativo, simplemente dous apuntamentos. O primeiro é que, comparando co último plan normativo aprobado en pleno, que é de 2019, estou aprobado no pleno de outubro de 2018, chámanos a atención que o de 2019 é motivado. Cada regulamento ou ordenanza indica o porqué está incluído no plan. Por exemplo, a ordenanza fiscal ou reguladora da taxa de instalación de postos indica motivación da actuación, necesidade de adecuación de tarifas. A ordenanza reguladora do prezo público polo servizo do cemiterio motiva a actuación modificar os aspectos detectados coa posta en marcha do servizo. E así o resto. Que non aparezca a motivación de por que está incluída cada ordenanza modificada, supoñemos que é porque non queren deixar reflexado que se van a aplicar subas nas tasas correspondentes. O segundo apuntamento relacionado con esta conclusión é que as seguintes ordenanzas que venen no plan, a modificación da ordenanza fiscal ICIO, a modificación da ordenanza fiscal das taxas pola expedición de licenzas urbanísticas, modificación da ordenanza fiscal de barracas, modificación do regulamento do cemiterio municipal, modificación da ordenanza reguladora do servizo do taxi. Casi a metade das ordenanzas son ordenanzas fiscais que supoñemos tamén vamos a subir as taxas e importes dos servizos. Así que vemos que o vindeiro ano 2026 vai ser un ano de sablazos, basicamente. Agardamos que iso, estas subas con leves melloras dos distintos servizos municipais, pero os amesáns e as amesás comezan a estar acostumadas a que se suban as taxas e os servizos se manteñan, que non se recorte. Obrigado. Moitas gracias. Señor Aulego. Gracias. Ben, como ben se dixo, a aprobación dun plan normativo é unha obriga legal e, por outro lado, é unha obriga para poder falar dun concello realmente transparente. Pese a isto, o último plan normativo, como tamén se dixo, é do ano 2019, aprobado no ano 2018. Como ben lle consta este goberno, dentro do Partido Popular de Ames, nos últimos anos vimos exixindo por escrito que se faga realidade esta obriga legal de transparencia e, polo tanto, alegrámonos que, bueno, ainda que se xa con moito retraso, pois se trae aquí a aprobación deste plan normativo, lóxicamente, imos a votar a favor do mesmo. Moitas gracias. Moitas gracias. Señor Fernández. Sí, bueno, simplemente, efectivamente, levamos uns anos de retraso nese sentido. Simplemente, bueno, efectivamente, o último aprobouse para 2019, nada menos que no último pleno do 25 de outubro do 2018 foi cando se aprobou o último plan normativo, así tamén por indicacións da Secretaría Municipal se nos dixo da necesidade de dar cumplimento tamén aos concellos esta obriga, por eso se trae aquí. E nada, respecto do que decía, bueno, por parte do BNG, respecto de que suba taxas correspondentes, ordenanzas fiscais, palabras como os hablace demais, non é máis que recoller aquí moitas das concrecións que se fai nas ordenanzas fiscais, como ICIO, ordenanza fiscal por taxas de expedicións de barracas e demais, que xa se trouxo no ano 2018, coa mesma xustificación, a mesma necesidade de ampliar no tempo. Que algunhas poden supoñer algún axuste alza en materia fiscal? Seguramente sí, porque moitas delas, cabe recordar, en concreto de ICIO, pois concreto tamén as de barracas e demais, estamos falando de ordenanzas fiscais do ano 2013 que entraron en vigor no ano 2014. Por tanto, totalmente
desactualizadas desde o punto de vista dos prezos á realidade actual. Hai que ter en conta que a última modificación que se fixo de modificación do ICIO de 2018 precisamente para introducir unha rebaixa que foi polo motivo derivado da creación de emprego. Por tanto, urxe, lóxicamente, adaptalos á necesidade, á realidade actual. Por certo, nada en canto que se di de subidas de ordenanzas fiscais que non se fagan noutros concellos. En concreto, o Concello de Santiago vende a aprobar o seu primeiro plan normativo no ano 2013 para o ano 2014, no Concello de Santiago, que ademais foi anunciado por parte do Grupo do Goberno como un fito histórico, o fito dese primer plan normativo, cando non se fixo en anos anteriores, tampouco se fixo en anos posteriores, e a mitade das modificacións que se fan dese plan normativo de alzas de ordenanzas fiscais tamén. Entonces, nada que non se faga, que non se transversal a moitos concellos, precisamente para adecuar, pense xa aqueles aspectos normativos sustantivos que regulan actividades ou vexa aqueles aspectos sustantivos que regulan actividades fiscais que se fagan a outros concellos. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijóo, señor Espinosa. Sí, sobre o plan de Santiago, plan normativo de Santiago, entón estaría ben tamén meter unha taxa aos pisos turísticos como desde o BNG de Ametri no reclamante, por exemplo. Obrigado. Moi ben. Señora Ulevo, non ten nada que aportar. Moitas gracias. Vamos a proceder á votación, entonces. Perdón, señor Fernández. Sí, simplemente, para facer un comentario ao fío do dito agora, que, entonces non vai a confirmar o que dicía eu, é dicir, ainda máis vai haber máis presión fiscal. Suben as tasas ali, ademais crean unha maiores que aquí non temos, é máis presión fiscal ainda. Moi ben, moitas gracias. Procedemos á votación, se lles parece. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Agora vamos ao punto 11º, que é subsanación das deficiencias na redacción do proxecto das obras da renovación nas obras de drenaxe transversal en Piñeiro, do POS Plus 2025. Ten a palabra o concelleiro, señor Nieto. Pois hoxe damos conta dunha resolución que é nada máis e nada menos que a modificación dun proxecto do POS complementario, a renovación das obras de drenaxe transversal en Piñeiro, onde se nos solicitaba que os cálculos da estrutura deberían axustarse aos resultados do estudio xeotécnico. Xa foi modificado o proxecto e xa foi enviado. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Pois voltamos a outro clásico deste mandato. É raro xa un pleno onde non teñamos unha ratificación dunha subsanación de algunha obra do POS. Como non pode ser de outro xeito, votaremos a favor, xa que poñemos por riba a vontade de que se executen proxectos que ao final o que traen é mellores a veciñanza. Moi ben, moitas gracias. Señor Espinosa. Anunciamos o voto favorable, simplemente. Moi ben, moitas gracias. Señora Ulevo. Gracias. Toda vez que se trata dunha subsanación dunha reforma, adianto o voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Señor Nieto. Procedemos a votar, entonces, en unha segunda quenda. Votos a favor. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Perdón. Agora vamos a incluir, se así se acorda, dous puntos no orden do día, dos cales creo que teñen información, aproveitar para pedirlle disculpas porque nalgún deles chegou bastante tarde a información, non é tampouco por quitarnos culpas ou quitarme culpas, teño que dicir que nunha delas tamén nos chegou a nós tarde a información, co cal é necesario aprobar este punto hoxe, por eso temos que traer por urxencia desta maneira. Reitero novamente as disculpas e esperemos que en próximos plenos non volva a acontecer isto. Vamos ao punto siguiente, que temos que aprobar a urxencia e a inclusión no orden do día, é o de liquidación do contrato de Servicio Municipal de Limpeza Viaria e Xestión do Punto Limpo á empresa Urbaser adxudicado no ano 2006. Votamos a urxencia do mismo e a inclusión, non? Urxencia, esa vai todo, sí. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra agora o señor Nieto. Pois para explicarlo así rápido, desde xaneiro ata xuño do 2022, Urbaser faturou sin aplicar a revisión de precios acordado nun pleno do Concello en abril do 22, e no ano 24, concretamente no 26 do 11, Urbaser solicita a revisión de precios e o aumento dos atrasos correspondentes a estes meses, de xuño
de xaneiro a xuño do 22. E o que traemos é aprobar esta liquidación dunha cantidade que con IBE son 23.270,72 euros. Moi ben, abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, pois este foi un punto que xa foi anunciado na comisión informativa como posible para vir a este pleno e no que nos chegou a documentación o día 22. Trátase, como dixo o concelleiro, dunha cuota de revisión de precios do contrato de limpieza viaria a cargo da empresa Urbaser, unha revisión que xa ven do ano 2021, tal e como ven recollido nos informes, esta cantidade xa fora aprobada en pleno e notificada á empresa en tempo e forma, e aínda que a empresa non actualizou os importes nas súas facturas, tal e como se indica nos informes, débese conceder un tempo prudencial para que se poidan satisfacer as liquidacións pertinentes. Polo tanto, tendo en conta isto e que os informes son favorables, o noso voto tamén será a favor. Moi ben, moitas gracias. Señor Espinosa. Nada, anunciamos o voto favorável tamén. Moi ben, moitas gracias. Señor Beiroa. Si, adiantar o voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Señor Nieto. Procedemos a votar entonces. Votos a favor. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. O seguinte punto é o de cotas da Mancomunidade Serra do Barbanza para o ano 2025. Votamos entonces a urxencia do punto. Votos a favor. Grupo Socialista. Votos en contra. Espazo Común. Abstencións. O resto dos grupos. Grupo Popular e BNG. Podo dar un sentido de voto? É simplemente decir que así como se usa o WhatsApp de voceiros para cousas como, por exemplo, propor cenas, que tamén me houvese gustado ou nos houvese gustado o noso grupo que se usara para informar de que se iba a tratar este punto, un punto que ademais eu creo que é bastante importante de calado como para que, aínda que non fora unha comisión informativa, sí que fose anunciado e sí que fose tratado con anterioridade. Moi ben, moitas gracias. Señor Nieto, ten a palabra. Pois tal como pon o punto, traemos aquí as cuotas da Mancomunidade para o 25, xa falamos nun punto anterior de algo parecido, 3 cuotas, cuota ordinaria e cuota complementaria, que son as que o custo do servicio, e a cuota extraordinaria que pagaría a deuda da Mancomunidade con FCC. E aquí hoxe o que traemos é aprobar estas cuotas, obrigatoria e complementaria, tamén proceder ao pagamento da totalidade das liquidacións, incluído esta cuota extraordinaria, e interpoñer recurso de reposición contra a liquidación do 19 do 12 do 25. Moitas gracias. Abrimos primeira quenda, señora Feijóo. Bueno, como xa dixen no meu sentido de voto, decir que este é un punto que nos parece de gran importancia, un punto que consideramos que ten unha repercusión importante para o noso concello e sobre todo para os veciños e veciñas e non consideramos que sexa de recibo por recibir a documentación hoxe ás 14:28. Polo tanto, non vamos a entrar a debatir este punto e tampouco vamos a entrar a votar a favor. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín. Boas de novo, efectivamente no mesmo sentido que a nosa compañeira de Espazo Común, traemos a pleno de maneira urxente autorizar o gasto nada máis e nada menos de máis de 2 millóns de euros. Non nos parece en absoluto serio recibir a documentación na mesma tarde de hoxe, porque iso nos impide poder estudar e deternos na análise da documentación. Por todo isto nos ímonos abster, entendendo que había esa presa en traelo hoxe, pero non imos tampouco a entrar no fondo nin a debater este punto, como digo, tendo en conta o pouco tempo que se nos dou a oposición. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Agra. Boas tardes outra vez, en línea coas miñas compañeiras, tamén comparto con elas a mesma opinión, ademais, igual que dixo antes o meu compañeiro Pablo, igual que rogaremos que a través do canle que temos de voceiros se nos comunique que se vai retirar un punto de orden de pleno, pois tamén nos gustaría que se nos comunicara un punto tan importante como este, polo menos para estar avisados. Con respecto ao punto único que nos podemos decir, polo que vimos por encima, con pouco tempo que tuvemos para miralo,
pois remetímonos ao dito no punto anterior referido á mancomunidade. Sabemos que entramos nunha entidade da cal non sabemos a que se corresponde a débeda que se nos reclama, ni cales van a ser as novas cotas correspondentes ao servicio que se nos va prestado unha vez entrada a mancomunidade en Sogama. O noso voto por responsabilidade vai ser a abstención, porque existe o crédito no orzamento e se non había que incorporar o futuro orzamento do ano 2026 e como se di na proposta, non estamos de acordo coa totalidade da débeda xirada pola mancomunidade, onde mesmo resolveuse a non suspensión da débeda e agora tamén se vai a recorrer a do cuarto trimestre e oxalá, cando se resolvan os recursos de reposicións presentados ou ben os futuros contenciosos sean a favor do Concello. Tamén adiantar que de que se volvan a vir futuras liquidacións sen separar a cuota extraordinaria e ordinaria non van a contar con noso apoio. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Nieto. Dando unhas aclaracións, decir que é verdad que ven tarde, pero porque a nosa liquidación tamén este Concello chegou o día 19 e os servicios técnicos teñen que estudiar e mirala. Tamén hai que decir que tiñamos que aprobar antes do 31 de decembro, porque pagamos todos, e por se alguén quer unha aclaración, pois porque ir ao contencioso non significa non pagar, e unha vez que ganemos, se non chegamos ao acordo antes, pois habrá un acordo de como se terá que compensar ao Concello e se perdemos, pois estará pagado. Moitas gracias. Moitas gracias. Segunda quenda. Nada, simplemente vostede o dixo, hai que aprobalo antes do 31, o que non lles impedía, además, recibindo tarde, habernos avisado e haber convocado unha comisión extraordinaria un pouco antes do pleno, como se ten feito para outros asuntos. Moitas gracias. Algúnha cuestión máis? Antes de votar, bueno, eu non estaba presente nesta comisión, pero creo que na comisión que houve xa, que se celebrou, donde se informou tamén deste punto. A ver, eu podo aguantar todo, podo asumir a miña parte de culpa ou a miña culpa neste caso e a asumo, pero tamén creo que debemos de ser concisos e claros nas cousas que decimos. Eu asumo a miña parte de culpa e está aí, e volvo a pedir disculpas novamente, non me pasa nada por pedir disculpas, pero tamén creo que todos temos que xogar ben e recoñecer que este punto se explicou e se dixo xa que se iba a traer a pleno. E se dixo nunha comisión. Bueno, vale, se non é así, o falaremos cando sea, pero eu creo que sí, creo que ademais a secretaria estuvo explicando algo deste tema, vale? Creo que foi nunha comisión. Que non se debateu e que non se pasou información, certo. E pido disculpas novamente, pero non nos fagamos trampas, vale? Non nos fagamos trampas. E sí se dixo nunha comisión que este punto iba a vir ao pleno. Votamos, entonces, votos a favor, Grupo Socialista, votos en contra, Espazo Común, abstencións, Grupo Popular e Grupo do BNG. Moi ben, pasamos agora ao punto terceiro, que é moción para a realización dun proxecto coa... Perdón, punto terceiro non, punto 12º. No, xa me perdí na puntuación. 14. Punto 14. Moción para a realización dun proxecto coa finalidade de restauración dos muiños da ruta de Riamontes e a súa posta en valor. Defende a moción a señora Seijas. Sí, dado que a moción xa se levou a voceiros e teñen a documentación, vou facer un resumo. Pois ben, hoxe traemos unha moción que fala de patrimonio, pero tamén de identidade, de memoria colectiva e de futuro para o noso Concello. E por todo isto, instamos ao Goberno Municipal a realizar as xestións necesarias en colaboración coa Deputación da Coruña e outras administracións para optar ás novas axudas de protección especial do patrimonio e contribuir mediante recursos económicos e de asesoramento aos labores de recuperación dos muiños da ruta de Riamontes. En segundo lugar, a iniciar os trámites necesarios aos propietarios para buscar solucións á recuperación dos muiños. En terceiro lugar, a poñer a disposición as partidas orzamentarias precisas para a execución destas actuacións. En cuarto lugar, a desenvolver unha campaña de divulgación e posta en valor do patrimonio etnográfico e paisaxístico do noso Concello neste ámbito. E en quinto lugar, a promover a elaboración dunha publicación froito dun traballo de investigación sobre a historia e a memoria vinculada aos muiños e a vida tradicional das parroquias da zona. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, estamos totalmente de acordo ca moción presentada. A preservación do patrimonio cultural e etnográfico é unha responsabilidade fundamental dos concellos, xa que constitúe unha parte esencial da identidade colectiva
e do desenvolvemento social e cultural do noso territorio. Persoalmente, ademais de poñer o foco no patrimonio material, tamén o poría no patrimonio material, un elemento de vital importancia xa que contribúe á cohesión social fomentando un sentimento de identidade e responsabilidade que nos axuda a sentirnos membros da nosa comunidade. O noso Perdón un Concello... momento, poden guardar silencio, que está falando a concelleira. Moitas gracias. Cando vostede o fai non pide tanto Pode seguir silencio, vostede. pero bueno. Pero é que eu teño a sorte que dirixo o pleno. Xa, pero... Pode seguir cando queira. Nada, consellos vendo que para mí non ten. Correcto. O noso Concello ten unha gran riqueza en patrimonio, tanto material como inmaterial, que debemos seguir preservando e, sobre todo, poñendo en valor. É algo moi importante facelo, ademais da man das asociacións veciñais, aquelas son quen mellor coñecen o territorio, as súas peculiaridades, as súas necesidades e, sobre todo, son un gran instrumento de transmisión deses valores fortalecendo ese sentimento de pertenza. Un desos casos é o dos muiños da Ruta de Riamontes, na que xa se levaron a cabo actuacións previas, como ben di a moción, entre os anos 2003 e 2007, e posteriormente en 2023 para poñer en valor o patrimonio material da zona, gracias a unha subvención da Xunta de Galicia. Actuacións que, lles lembro, non foron rematadas, deixando incompleto un traballo necesario e demandado pola veciñanza. Compre lembrar tamén que é coñecida por todos e por todos os que estamos aquí, ou debería ser, polo menos, a solicitude reiterada da Asociación Veciñal das Tres Aldeas para a posta en funcionamento do muiño do Vilar. Unha intervención que no seu momento contaba cun orzamento aproximado de 3.000 euros, algo que creo que é máis que asumible para o noso Concello e máis tendo en conta que o orzamento destinado á protección do patrimonio quedou sin executar. Agora, xa que a Diputación ten esta liña de axudas, pois parécenos máis que acaído solicitalas, ao igual que lembrarlles que, ademais desta liña de financiación, tamén existen liñas de axudas moi interesantes por parte da Xunta de Galicia, como os programas de voluntariado para proxectos interxeracionais ou a solicitude de campos de traballo orientados á conservación e restauración de muiños, neste caso. Iniciativas que xa se desenvolveron en outros concellos e, ademais, con bastante éxito. Aproveitar estes recursos permitiría non só conservar o patrimonio material, senón tamén recuperar a memoria colectiva, dinamizar a zona e reformar o compromiso institucional coa protección do noso legado cultural. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra señor Beiro. Boa noite a todos outra vez. Pois ben, esta moción que trae o BNG para realizar un proxecto coa finalidade de restauración dos muiños da Ruta de Riamontes e posta en valor parecenos unha boa iniciativa, porque calquer iniciativa que poña en valor o patrimonio cultural e o patrimonio natural do noso Concello vai a ter o apoio do Partido Popular, como levamos facendo en numerosas ocasións. Por poñer solamente algún exemplo, xa en xaneiro deste ano lle pedimos ao Concelleiro de Medio Ambiente e de Patrimonio que se traballase na posta en valor dos distintos bens patrimoniais do Concello, especialmente dos muiños, das fontes, dos lavadoiros que hai repartidos por todo o noso Concello. Parécenos que é importante que se traballe ben con medios propios do Concello e ben con a axuda de outras administracións como poda ser da Deputación. Tamén votamos en falta que a subvención que se recibiu no Concello de Ames no ano 2023 da Secretaría Xeral de Xuventude para a posta en valor destes mesmos muiños que se traen nesta moción, pois non se pudera executar na súa totalidade e se perdera unha parte importante dos fondos. Como decía, en calquer caso, estamos de acordo co contido da moción e por iso imos adiantar o noso voto a favor. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Señor Antelo. Ola, boa noite a todas e a todos. Bueno, eu sempre estou ca mesma retrónica, pero, como decía a miña avoa, pero, bueno, vostedes estiveron xa ao fronte desta consellería e son conscientes das dificultades burocráticas e administrativas que se atopan para actuar nestes elementos patrimoniais. Estamos totalmente de acordo en que é preciso unha actuación en moitos bens inmobles históricos para a súa conservación, pero atopámonos con moitas trabas legais para actuar neles. E digo isto xa que non é posible aproveitar esta subvención para os muiños de Riamontes por incumprimento das bases. Antes de nada, quero comunicarles que estivemos estudando esta subvención con distintos expertos, asociacións e tamén con arqueólogos. E despois de estudar distintas opcións de intervención aconselláronnos que para poder optar a esta subvención un dos proxectos sería a recuperación e posta en valor do Monte de San Marcos
como unha opción viable. Decía antes que estes muiños non poden entrar dentro desta subvención, non poden optar porque non cumpren 3 dos requisitos que están recollidos nas bases da mesma. Salvo un muiño que se atopa na aldea do Vilar, o resto non son elementos de propiedade municipal, nin tampouco consta ningún tipo de cesión de manial ao Concello. É o máis difícil, por ahora, só coñecemos unha propietaria dunha parcela onde se atopa un dos muiños. Pero aínda que se cumprisen algunha destas dúas condicións anteriores, non cumprirían a terceira, xa que tampouco están catalogados como elementos patrimoniais de protección, algo indispensable para poder optar a esta axuda. Pero dentro do Grupo Socialista de Ames compartimos a preocupación en canto ao deterioro evidente do noso patrimonio, polo que adiantamos o noso voto favorable a esta moción. Moi ben, moitas gracias. Señora Seijas. Sí, ben, vou comezar facendo unha pequena exposición e despois contestolle ao concelleiro. Ben, Ames é un concello, como todos sabemos, que levou a cabo un gran crecemento demográfico nas últimas décadas. Hoxe somos unha sociedade plural, diversa e aberta, na que conviven persoas chegadas de outras partes de Galicia, do Estado ou mesmo de diferentes partes do mundo. Pouco queda daqueles momentos que Nieves, nese proxecto que comentaba a compañeira Luisa, contaba, baixaban os mozos da Meixenda a mocear a Vilar, mentras as rapazas estaban no muiño moendo millo, non? E creo que dende o Concello debemos traballar para contribuir a un Ames no que exista unha armonía entre as tradicións propias do territorio e as achegadas das nova veciñanza que recibimos. En este camiño, a aposta en valor do patrimonio histórico e etnográfico é unha ferramenta fundamental para crear vínculos, pertenza e coñecemento compartido. Recuperar a ruta dos muiños de Riamonte permítenos recuperar a memoria dunha parroquia, lembrar como se organizaba o traballo, a economía e a vida cotiá nun tempo non tan afastado. Os muiños son moito máis que construcións de pedra, son testemunhas dunha forma de vivir e unha oportunidade para reflexar sobre quen fomos nun momento no que a velocidade e o modelo económico actual moitas veces nos afasta desta memoria. En canto ao que comentaba o compañeiro do incumprimento das bases, pódese negociar primeiro a titularidade. Hai casos, eu traio aquí o exemplo do Rosal, onde atoparon o mesmo problema e chegaron a cesións cos veciños ou mesmo a través de decreto da alcaldía. Despois non me importa deixarlle o libro onde recolle como se fixo ali esta labor. Consultando coa Deputación da Coruña, decíannos que, inda que a titularidade actual non fose do Concello, se podría pedir a subvención negociando. De feito, nas bases pon de carácter público tamén. E despois, en canto ao que me comentaba de que nós levamos patrimonio, efectivamente ten razón, o BNG levou esta área. Tamén é verdad que non hubo esta subvención nun momento anterior, entón non pudemos pedila e tramitala. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Segunda quenda. Nada, simplemente... Perdón. Quería... Pero segunda quenda empezamos. Como vin que... Perdón. Pode empezar, perdón. Perdón. Bueno, como dixen antes, o patrimonio é importante, tanto o material como o inmaterial, e polo que se ve, a vostedes non lles interesa moito ningún dos dous. Exemplo desto é o documento que recolle o patrimonio inmaterial do Concello, un documento que ademais se fixo cun importante traballo e que teñen vostedes metido nun caixón e nunca se dignaron ni siquiera a poñelo en valor ou a difundilo. Ou igual que, por exemplo, 3 vídeos que foron o resultado dunha parte dese traballo realizado en 2023, que están colgados nunha canle de YouTube, e dende o Concello nin siquiera se molestaron nin en presentalos como se debería presentar, nin siquiera en poñelos en valor, cando recolle realmente testimonios importantes da veciñanza das 3 aldeas e que ademais o fixeron cun gran traballo e unha gran labor. Moi ben, moitas gracias. Señor Loiro. Sí, pouco máis que decir. En calquer caso, o que se pide nesta moción é realizar unha solicitude dunha subvención e traballar cos propietarios dos muiños que non sexan de titularidade municipal para conseguir a súa reparación e a súa restauración. Eu creo que iso é a finalidade da moción, que é coa cal comulga o Partido Popular e coa que estamos plenamente de acordo, e agardar que efectivamente ven con recursos da Diputación, ven con recursos propios ou ven coa axuda de algún xeito cos propietarios, pois se poida poñer en valor todo este patrimonio tan importante que temos no noso Concello. Moitas gracias.
Moi ben, moitas gracias. Señor Antelo. Sí, nada, primeiro contesto a Luísa, non é mentira, Luísa, non é que non nos interesa, sí que nos interesa moito o patrimonio deste Concello, como lle decía antes, é unha labor realmente complicada e difícil, porque hai moito patrimonio que temos no Concello que é patrimonio de propiedade privada. E vostede sabe que non é fácil acceder dende as administracións públicas para poder actuar en propiedades privadas. É certo que existe ese documento de patrimonio inmaterial, que sí que é un documento accesible, e desos vídeos de YouTube, a verdade é que eu non tiven ningunha xuntanza con ningunha asociación, nin con nadie que viñera a solicitarnos, tamén, eu non coñezo estes vídeos, sinceramente, que viñeran a solicitarnos para poñer estes vídeos ou polo menos que o Concello puxera estes vídeos tal, pero farémolo, non hai problema ningún por non facelos. O segundo, para contestarlle a compañera Rosalía, mira, hai aquí un punto nas bases que dice que os bens inmobles di que os bens teñen que ser de carácter público de utilidade municipal e tamén que os concellos acrediten ter incluído no seu inventario municipal un dereito de posesión ou uso temporal por un mínimo de 10 anos dende a data da solicitud de subvención e aínda por encima tamén teñen que contar coa preceptiva autorización ou encomenda do titular do ben para poder actuar nesos bens. Ese é o que dice nas bases. Como decía antes, aí non existe, nin hai ninguna cesión de manial, nin tampouco se coñecen os seus titulares. De todos os xeitos, dentro do Goberno seguimos traballando dende a base. E podo citar algunhas dos traballos que estamos facendo, como pode ser, por exemplo, temos o compromiso verbal, falando das cesións, temos o compromiso verbal da cesión de manial por parte da parcela onde se ubica o petróglifo de Peneda Negra. Estamos en negociación tamén para levar adiante a cesión do petróglifo de Monte Castelo. Vai rematando, por favor. Sí, comezamos... Sí, pero é que poño os carros xa para non poñer os dous. Remato xa. Comezamos a ter resultados en outras investigacións, tanto nos muiños de Riamontes, como eu digo, coñecemos a unha das propietarias e tamén coñecemos a propietaria de outro muiño que é o muiño que está no roteiro da Anduriña en Piñeiro. E, bueno, temos outros traballos que estamos facendo de cesións, etcétera. E algo moi importante tamén, que era unha asignatura pendente, que era a catalogación da Ponte Cabirta, algo que tamén queremos retomar de novo esa axuda, esas negociacións ca Deputación para volver a retomar esos traballos que non se levaron a cabo por incumprimento da empresa. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a señora Seijas. Sí, pero eu o que quería decirle ao concelleiro é que efectivamente somos conscientes de que o Concello non ten a titularidade, pero como pedimos na moción negociar a titularidade e ao final o período, o ámbito temporal no que se pode que comprende a subvención é do 1 de xaneiro de 2026 ao 30 de xuño de 2027. Entonces, aínda hai un marxe de tempo para poder levar a cabo estes trámites que, como lle digo, nós mesmas estivemos no Rosal e fixemos esta pregunta sendo conscientes da problemática que había e deronlle solución, igual que en Soutomaior, a este problema. E xa para rematar, quero lembrarme de algo que decía Massimino Viaño no seu libro Os muiños de Riamontes, contos da miña aldea, onde nos explicaba cal era a razón deste libro. E di así: fíxeno cunha idea moi clara, poder achegar a nosa xuventude ás xeracións que nos sucederon algúns retallos da nosa historia, que non esquezan que as xeracións que nos precederon, coas súas limitacións, miserables moitas veces, axudaron a ir compoñendo este noso mundo de fartura que hoxe se está a vivir. Ames non foi moi dado á escritura da súa memoria, non. Alguén dixo que un pobo que non ten memoria da súa historia non ten dereito a vivir. Eu creo que hoxe Massimino estaría contento de que a corporación vai a votar a favor desta moción, entonces darvos as grazas polo apoio á moción. Moi ben, moitas gracias. Aclarar unha cuestión que citaba a concelleira do Espazo Común sobre unha subvención de voluntariado. Trasladarei a información para que a coñeza e polas razóns polas que non se puderon executar todo, porque había bastantes deficiencias a hora de facer contratos que algúns deles incluso se habían feito antes de poder elaborar e de facer a xestión. Pero pasarelle toda esa información para que sea coñecedora de como xestionou vostede esa subvención no seu momento. Procedemos a votar entonces. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, moitas gracias.
Pasamos agora, votamos a urxencia e explicarnos da moción do Partido Popular, que é moción para denunciar a exclusión do Concello de Ames do programa Merca na Vila e exixir a modificación dos seus criterios. A palabra. A urxencia principalmente polas queixas dos comerciantes, polo que vendí na moción, que como vende dá un descenso considerable nas ventas. Moi ben, moitas gracias. Procedemos entonces a votar a urxencia. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, señora Feijó. Primeira, xo. Bueno, perdón, sí. Ten a palabra. Gracias. Señora Agra. Bueno, de todos é conocido, como de todos é conocido que quedamos excluídos o Concello de Ames do programa Merca na Vila, vou directamente aos acordos. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Ames propón ao pleno os seguintes acordos: rexeitar públicamente a exclusión do Concello de Ames do programa Merca na Vila por considerala inxusta, discriminatoria e contraria aos principios de equilibrio territorial. Primeiro, exixir á Diputación da Coruña a modificación inmediata dos criterios do programa, abandonando o uso exclusivo do criterio poboacional e incorporando parámetros reais que reflictan a situación dos concellos medianos. Reclamar unha liña específica de apoio ao comercio local dirixida aos concellos medianos, que non poden ser equiparados nin aos municipios rurais máis pequenos nin ás grandes cidades. Instar a Deputación da Coruña que inclúa o Concello de Ames en futuras edicións ou ampliacións do programa Merca na Vila, garantindo un trato xusto aos seus veciños e comerciantes, e dar traslado de presente acordo á Deputación da Coruña, aos grupos políticos provinciais e as asociacións de comerciantes do municipio. Moi ben, moitas gracias. Agora sí, abrimos unha primeira quenda, señora Feijó. Bueno, recoñezo que esta moción pon o foco nunha problemática real e compartida, que non é outra que o desamparo e as dificultades que atravesa o noso comercio local e a exclusión de Ames do programa Merca na Vila polo uso dun criterio exclusivamente poboacional. É certo que Ames, aínda que supera o límite establecido, pois non pode ser considerado ou equiparado a unha gran cidade, xa que contamos cun territorio disperso, unha estrutura policéntrica e un tecido comercial formado maioritariamente por pequenos establecementos que sofren problemas similares aos dos concellos de menor tamaño. Neste sentido, consideramos necesario reclamar unha maior sensibilidade territorial e abrir o debate sobre a conveniencia de incorporar criterios complementarios que reflictan mellor a realidade dos comercios medianos. Pode continuar, non? Pode continuar. Creo que un pouquiño de respeto, non? Polo menos as intervencións. Eu estou falando ca compañeira dun asunto. No, por eso pode lle digo. falar, non a estou molestando. Pode continuar. Se non quere continuar, non continúa. Pois casi prefiero non continuar. Terminou. Mire, señora Feijó, os turnos de palabra dou no seu. Sei que a vostede non lle gusta que os dé eu, non moi claro, pero polo momento vonos a dar eu. E digo eu cando acabo un ou cando empeza. Vostede está no seu turno de palabra, non quere falar, é problema seu, non é problema meu. Cando queira, quedanlle 2 minutos 30 segundos, pode intervir. Se non, como se quere estar durante ese tempo calada. Na hora que vostede rematou, pois se pode continuar. Neste sentido, como decía, consideramos necesario reclamar unha maior sensibilidade territorial e abrir o debate sobre a conveniencia de incorporar criterios complementarios que reflictan mellor a realidade dos concellos medianos. Creo que todos e todas estamos de acordo en que apoiar o comercio local é unha prioridade e calquera iniciativa que vaya nesa liña pois merece ser analizada e tida en conta. Dito isto, tamén entendemos que o programa Merca na Vila naceu cun obxectivo concreto, que é apoiar preferentemente os concellos máis pequenos, concellos que dispoñen de menos recursos económicos e menos capacidade administrativa. O uso dun criterio poboacional claro e obxectivo, aínda que mellorable, pois permite unha aplicación áxil e garante que os fondos cheguen a aqueles municipios con maiores dificultades estruturais. Modificar ou ampliar os criterios e unha revisión global do programa pois posiblemente podería diluir os recursos e reducir o seu impacto nos concellos aos que vai dirixido. Decir tamén que nesta moción, pois ao mellor votamos en falta unha proposta de alternativas concretas máis alá da modificación xenérica dos criterios ou incluso exemplos de boas prácticas levados a cabo, por exemplo, por outras administracións, para así poder ter unha base argumentativa máis alá
do que non nos gustou de que a Diputación deixase fora a AMES deste programa ou que se fixera aínda por encima publicidade no noso Concello. Non sei, a verdade é que voto de menos un enfoque un pouco máis propositivo, máis colaborativo, que reforce a reclamación que se fai, que, por certo, esa reclamación sí que compartimos. Quizáis, ao mellor, na seguinte intervención, me poden reforzar un pouco máis a súa argumentación e así podo ter elementos de xuicio para decidir mellor o noso sentido de voto respecto a esta moción. Moitas gracias. Señora González. Boa noite a todos e a todas. Para comenzar, quero deixar clara unha idea fundamental que é a razón de ser das deputacións que apoiar sempre os concellos máis pequenos, aqueles que teñen máis dificultades para manter servicios básicos, actividade económica e vida social. Polo tanto, as deputacións existen precisamente para equilibrar desigualdades. Hai concellos que contan con orzamentos amplos, con estruturas técnicas consolidadas e hai outros moitos, e nesta provincia máis, con moi poucos recursos que teñen que facer fronte a importantes retos, manter comercio, fixar poboación, garantir servicios e evitar a perda de actividade económica. E falamos de comercio local, pero tamén podríamos falar de transporte, de cultura, de servicios sociais ou incluso de infraestructuras básicas. En todos estes ámbitos, se a Diputación non actúa con criterios de discriminación positiva cara aos concellos máis pequenos, perde o seu sentido. E neste marco é no que nace esta liña de apoio ao comercio local máis pequeno, o comercio das vilas máis pequenas, das zonas onde manter unha tenda aberta moitas veces é un auténtico acto de resistencia. E este programa non estaba pensado ni para grandes superficies ni para cadeas comerciales. Os concellos máis grandes contan con maiores ferramentas, con maior capacidade económica, con máis programas propios e de outro tipo para apoiar o comercio. Tal é o caso do Concello de Ames, que puxo en marcha este decembro unha nova edición dos programas Bonos Consuma como obxectivo de incentivar o comercio local e con importe de 60.000 euros. Iso non significa que teñan problemas, porque tamén os teñen, pero sí que as realidades son diferentes e as políticas públicas deben ser sensibles tamén a esas diferencias. Por iso, entendemos que pode haber outros bonos ou liñas máis xenéricas, pensadas para ámbitos urbanos ou áreas metropolitanas, pero iso non invalida nin debería poñer en cuestión unha medida pensada especificamente para as vilas máis pequenas. De feito, dende a Deputación da Coruña xa se puxo en riba da mesa a posibilidade de adaptar ou complementar estas medidas, algo que xa se anunciou públicamente e que demostra esa vontade e ese diálogo. Agora ben, tamén quero aproveitar este debate para facer unha reflexión máis ampla e necesaria. O comercio local non se defende só con bonos puntuais. Hai unha responsabilidade clara da Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular, donde as dificultades que atravesa o pequeno comercio algo teñen que ver, como as políticas que favorecen durante anos a proliferación descontrolada de grandes áreas comerciales, moitas delas en conflito directo co comercio de proximidade, tanto en vilas pequenas como en áreas metropolitanas. Esa estrategia baseada nun modelo comercial expansivo e pouco equilibrado está a provocar o peche de tendas e a desertización comercial, igual que a perda de vida nos barrios e nos concellos. Mentras a Xunta mira para outro lado, as deputacións e os concellos estamos tentando poñer parches, apoiar como se pode a quen sostén o tecido económico local. Pero isto require unha política comercial de país, unha planificación seria e unha aposta decidida polo comercio de proximidade, cousa que hoxe non existe. En coherencia con todo isto, o noso grupo votará a favor desta moción, entendendo que é unha oportunidade para mellorar, para dialogar cos sectores afectados e, sobre todo, para seguir avanzando nun modelo máis xusto, máis equilibrado e de apoio ao comercio. Moi ben, moitas gracias. Señora Paz. Apagades. Ahora, gracias. Sí, boas tardes a todos e todos outra vez. Teño que dicir que cando saliu a subvención eu estaba bastante enferma na casa e recibí unha chamada da xerente de Xuntanza de Empresarios de Ames, Bea López. A verdade é que cando me contou o da subvención quedei bastante sorprendida e sobre todo que nos deixaran fora a 11 concellos
Vale, entre eles Coruña, Santiago, Ferrol, Narón, Carballo, Ribeira, Arteixo, Cambre, Colleredo, Oleiros e Ames. Dos cales, moitos deles non temos centros comerciales. Digo eu que temos casi todos comercio pequeno e, sobre todo, comercio que é un autónomo ou, como moito, o cónyuge traballando ou, senón, un empregado nada máis. Todos temos comercio bastante pequeno. Eu entendo que se queira favorecer os concellos de menos de 20.000 habitantes, pero tamén sin perxudicar aos outros. Teño que dicir que tan pronto colguei a chamada con Bea, chamei a diputada da área, a Rosana García, e dixenlle que non entendía a subvención esta, sobre todo que deixaran fora as ayuntamientos que tiñamos comercio tan pequeno e que mesmo éramos tanto como outros de menos de 20.000 euros, que tamén teñen comercio igual. Tamén lle dixen que non me parecía normal que nos mandaran cartas aos concellos que non participamos, sobre todo incitando aos nosos veciños e veciñas a comprar en outros concellos. Sobre todo porque, a ver, 100 euros son 100 euros. Vale, dixenlle que, claro, que entendía que mandaran as cartas, pero que mandaran os concellos que participaban na campaña. Vale. O que non poden facer, como dixen antes, é perxudicar a uns para axudar a outros. Os autónomos, a verdade é que eu, como concelleira, como veciña, e sobre todo como traballadora que traballei nun concello local, que veña unha persona dun comercio e que me diga que lle chegou un cliente ao seu establecemento e que lle diga que non lle comprou algo ali, porque co bono ese foi a comprar a outro ayuntamiento, claro, e lo que me decía, e ten toda a razón do mundo, eu podo perder un cliente, porque igual que foi comprar un día, pode ir a comprar outro, ou pode ser hasta cliente fixo dese ayuntamiento. Eu, a verdad, non pensemos que é algo puntual. Se vai a comprar nun momento dos 100 euros, se sale outra campaña, vai a comprar tamén. Eu intentei yo explicar a diputada, a verdade é que moi ben, con Rosana, entendeu perfectamente o que lle estaba dicindo, de feito díxome que iban a estudiar o tema, de feito hasta lle dixen que podían facer repartir o orzamento, se son 6 millóns de euros, pois 4 millóns para eses concellos e 2 millóns por restantes, para eses 11 que quedan, ou facer algo parecido. Eu espero que o estudien, que volverei a chamala, volverei a falar con ela, a ver en que términos están facendo a subvención do ano que ven, sobre todo porque temos que defender o noso concello, temos que defender o noso comercio. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a señora Agra. Quero comenzar a dicir que estou totalmente de acordo ca conselleira do Partido Socialista, onde se vea o que lle importan os veciños de Ames. Resulta especialmente grave que un programa que presume de defender o comercio de proximidade e de promover o equilibrio territorial exclúa deliberadamente a miles de veciños e veciñas de Ames, privándoos de 100 euros en descontos e deixando os comerciantes locais nunha situación de clara desvantaxe frente a outros municipios da provincia. Esta situación agravou aínda máis a situación do Milladoiro, en onde as obras, como todos ben sabemos, provocaron un descenso de facturación bastante notable. Esta exclusión non é un feito illado nin accidental, senón a consecuencia directa dunha decisión política da Deputación da Coruña, que escolleu ignorar a realidade dos concellos medianos e aplicar criterios ríxidos sen diálogo ni sensibilidade territorial. O Grupo Municipal do Partido Popular de Ames considera inaceptable que a Deputación empregue fondos públicos provinciais para discriminar concellos en función de límite poboacional fixados sen xustificación técnica nin económica suficiente. É coñecido por todos que os bonos non foron esgotados no prazo inicial e procederon a ampliar o prazo tanto de uso como de adhesión dos comercios. Ames conta cunha poboación a 1 de xaneiro de 2025 de 33.236 habitantes. A súa realidade, porén, non se corresponde co dunha gran cidade.
Presenta unha estrutura territorial dispersa e policéntrica que dificulta a concentración da actividade económica e o seu tecido comercial está formado, como ben dixo a concelleira, maioritariamente por pequenos negocios e autónomos, moitos deles de carácter familiar, os cales merecen e deben merecer especial atención das administracións públicas. A Diputación, ao ignorar estas circunstancias, está a castigar inxustamente a comerciantes e consumidores dun concello que contribúe económicamente á provincia, pero queda a marxe das políticas de apoio. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda, señora Feijóo. Bueno, despois de escoitar as diferentes intervencións e, como dixen antes, comparto as preocupacións expresadas nesta moción, ademais sendo coñecedora das necesidades reais do comercio amesán, aínda que tamén entendo que sexan necesarios uns criterios claros e obxectivos para establecer as axudas, creemos que foi un pouco desafortunada e, polo tanto, consideramos que é necesaria toda a axuda que se lle poida dar ao comercio local e, polo tanto, que é necesario que busquen outro tipo de fórmulas para poder facer a segunda convocatoria deste programa. Polo tanto, anunciamos o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Aquí de novo. Nada, simplemente decir que eso que concordo efectivamente todos os beneficios que deixaron de ganar os comerciantes de Ames, pero que efectivamente volvo a decir que a Deputación é un ente que intenta equilibrar desigualdades, vale? Se non houbera feito a isto, pois os de Ames non estarían nin gañando nin perdendo. Creo que tanto Negreira como Brión, que son os concellos limítrofes, non son precisamente os que, vamos, nos quitaron moito de gañar. Creo que o problema siguen sendo os grandes centros comerciales, que son os que realmente absorben todo ese tecido e ese público que se achegan nestos días. Pero efectivamente creo que é importante que o Concello de Ames sexa tamén un concello que reciba igual que reciben todos os de, poden recibir en outro caso os concellos de maiores de 20.000 e que entre en esos. De todas formas, sigo dicindo, a Xunta, se están tan preocupados os señores de PP, tamén poden coller e facer bonos para os concellos de maiores de 30.000 euros. Non se trata sempre de que os concellos e a Diputación estemos parcheando absolutamente todas as deficiencias que non chega a Xunta, porque que ainda que decía que as Diputacións intentamos desequilibrar desigualdades, nos metemos en competencias como, por exemplo, cultura e programación que non son nosas, porque a Xunta de Galicia non fai o que ten que facer, polo tanto as Deputacións temos que acabar facendo cousas que debería facer o ente que debe de gobernarnos, vale? Pero iso, que estamos totalmente de acordo co sentido desta moción e vamos a votar a favor. Moi ben, moitas gracias, señora Paz. Sí, teño que dicir que desde o comercio sí que nos pediron ao goberno se podíamos sacar os bonos canto antes, porque a verdade é que estaban perjudicando bastante se tiñan bastante pérdida que durante ese período a verdade é que casi non venderon. Nada, eu quero dicir que a verdade é que os bonos están moi ben, pola mañán quedamos solamente dos 60.000 euros, 7.305 euros, eu espero que isto que lle vaya para axudar e para remontar un pouquiño esa pérdida que tuvemos desde o Grupo Socialista queremos adiantar o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Señora Agra. En primeiro lugar, das gracias aos grupos polo apoio á moción e segundo, decirle á concelleira do BNG que se descargue os bonos activa a comercio da Xunta de Galicia. Moi ben, moitas gracias. Antes de proceder á votación, gostaríame facer unha pequena reflexión sobre isto. O problema non é que a Diputación, neste caso, nos deixe fora aos concellos entre 20 e 50.000 habitantes. O gran problema que temos estes concellos entre 20 e 50.000 habitantes que quedamos fora de moitísimas subvencións que se están sacando, non só da Diputación da Coruña. A Diputación da Coruña tamén é certo que houve momentos nos que supo rectificar, por exemplo, COPEL, co Plan Concellos de Emprego Local, donde primeiro tamén exclueu aos concellos de máis de 20.000 habitantes e despois se os inclueu. Co cal o que esperamos é que o faga. Pero eu creo que o que temos que facer algo conxuntamente os que estamos aquí, que somos veciños de Ames e que temos a sorte de que medramos poboacionalmente e temos máis de 33.000 habitantes, xunto co resto dos concellos de máis de 20.000 habitantes, facer un frente para que non se nos deixe fora. Quero recordar tamén, ahora que me ven á cabeza e non é por botarlle a culpa a ninguén, que a Xunta de Galicia recentemente sacou unhas axudas
para reformar centros deportivos municipais e exclueu os concellos de máis de 30.000 habitantes. Xa non foi aos de máis de 20, xa foi aos de máis de 30.000 habitantes, que casualmente tamén nos deixa fora a nós. Pero tamén pasou con outras administracións onde, por exemplo, cando empezaron os plans europeos, tamén os concellos entre 20 e 50.000 habitantes se nos deixaba fora. Os comerciantes de Ames, sin duda, que teñen os mesmos problemas que teñen os de Brión, ou que teñen, bueno, en Brión, a verdade é que tampouco non se sumaron, creo que ningún comercio, pero, bueno, Negreira, Teo, os concellos limítrofes, polo menos, non? E creo que é bo que as administracións tamén reflexionen un pouco e se suben a apoiar aos veciños e ás empresas dos concellos de entre 20 e 50.000 habitantes. Procedemos a votar, entonces, ahora, votos a favor. Unanimidade, moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao apartado de rogos e preguntas. Rogos. 5. 2. 3. 3 o Partido do Grupo Popular. Señora Feijóo. Rogo se nos pode informar se na xuntanza que se tivo recientemente con mobilidade da xunta se lle trasladou, se lle volveu a insistir sobre a solicitude que fixo a veciñanza de Raíces no pleno fai 2 anos sobre o cambio de marquesina. Moi ben, moitas gracias. Señor García. Quería rogar que se aumentaran os piares flexibles entre o carril bici e a estrada que se está facendo agora mesmo na 550 do Milladoiro. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Señora Seijas. Sí, o meu rogo é relacionado cos diferentes cortes de luz que hai no rural continuos. Entón, eu quería rogarle ao Concello que se reúna cos responsables territoriais da distribuidora para trasladarle a problemática dos veciños e pedirle que den solución a estes problemas. Moi ben, moitas gracias. Señora Espinosa. Ben, o meu rogo vai simplemente que se cumplan os acordos plenarios, que para iso son acordos do pleno. A compañera de Espazo Común creo que trouxo hai 2 ou 3 plenos. Como exemplo, nunha moción sobre o cumprimento da Lei de Memoria Democrática aprobada no mes de xullo, incluso co voto a favor do Grupo de Goberno, instábase o cambio de nome da Avenida José Luis Azcárraga por outro nome. Que saibamos a día de hoxe e non está feito ese cambio. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín. Ola, boas de novo. Eu quería rogar que se preste atención e se empoñan as medidas de protección que se consideren oportunas. Na carretera que vai para Lapido, donde está o pote da Boa, non sei se se dan conta, xusto en fronte, na outra acera, hai un trociño de metro e medio que dá a un regato que hai aí que non ten ningún tipo de protección e ao final, non deixa de ser unha beirarrúa con bastante tránsito e, poida ser que un día suceda algún percance non desexado, así que solicito que se repare niso e se lle poña a protección pertinente. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Señora González. O meu rogo é para o alcalde e o concelleiro de obras que sei que se achegaron esta mañá ao Milladoiro para ver o estado das obras e onde comentaban que hoxe tamén se formalizou o trámite das administracións de ditas obras. As persoas que pasamos todos os días por esa Nacional 550 vemos deficiencias importantes, polo tanto rogolle que por favor que estén moi atentos e vixiantes para susanalas para que non quede como está todo. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Señora Coto. Rogamos que se coloque un punto de luz na área de Carabanés do Milladoiro onde se depositan os residuos dos baños. Outro, rogamos que arranxen os puntos de luz que están situados a alturas do número 8 e 10 no lugar de Tarrío. Moi ben, moitas gracias. Señora Agra. Me roga para a Concellera de Deportes. Que na piscina da Tellera os nenos que van á piscina de máis de 6 anos entran solos. E que despois ao salir que se pode salir o monitor con eles porque moitas veces non están nadie esperando por eles. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao apartado de preguntas. Hai 2 preguntas por escrito. Vamos a empezar polo BNG. Primeira que é a señora Pampín. Temos constancia, tal e como adiantaba a nosa compañeira de Espazo Común, que o día 4 de decembro se reuniu a Comisión de Seguimento da Área de Transporte Metropolitano de Santiago de Compostela, na que o Concello de Ames estivo representado. Existen graves deficiencias no transporte público do noso Concello, tanto nos núcleos urbanos de Bertamiráns e o Milladoiro como no rural.
Nas liñas interurbanas cara a Santiago hai saturación dos autobuses, persoas que viaxan de pé ou quedan tiradas nas paradas, falta de frecuencias e uso de vehículos, en moitos casos con poucas prazas. É unha situación que se agrava polo aumento de estudantes no Milladoiro. Ademais, incúmprense os horarios, especialmente os nocturnos, deixando xente sen servicio. No rural, a problemática é aínda maior e afecta sobre todo á mocidade e a persoas maiores que non teñen vehículo propio. Ese foro, que dicía ao principio, é unha oportunidade para que os concellos traslademos as necesidades que temos en materia de transporte metropolitano, mais non temos información, ou polo menos o BNG non ten a información sobre a postura defendida por Ames nesta xuntanza. É por iso que formulamos a seguinte pregunta para a súa resposta oral en pleno. Que demandas relacionadas co transporte público no noso Concello foron trasladadas na xuntanza da Comisión de Seguimento da Área de Transporte Metropolitano de Santiago de Compostela e que resposta deu a Dirección Xeral de Mobilidade ante as demandas que se lle trasladaron sobre o transporte no noso Concello? Moitas grazas. Moitas gracias. Ten a palabra a concelleira. Recordarlle que as preguntas por escrito máximo dun minuto a súa formulación, igual que a resposta. Pode continuar, pode. Boa noite. Como teño pouco tempo, voume ceñir ao borrador da acta. A representante do Concello de Ames di que as alegacións básicas do Concello son os reforzos nas horas puntas, paradas novas, unión do polígono Novo Milladoiro con Bertamiráns, e entregase un documento que se enviou o día 17 de febreiro do 25, no que se solicitaba reforzo de autobuses en horas puntas, unha nova parada en Raíces, Tarrío, Viduído de Arriba, nesa ruta, e concretamente se pedía a colocación dunha marquesiña no tramo de camiño que enlaza Raíces con Tarrío. Tamén se solicitaba que a ruta de Agrela, Rúa da Rosa, ampliación de percorrido hasta a rotonda da organización As Mimosas, Rúa da Rosa, Ameneiro, Casalón, a Firmistán, ampliación de percorrido até Agro do Muiño, Polígono Novo Milladoiro, Bertamiráns, que se modifican as frecuencias porque na actualidade non son útiles. Despois falouse tamén da reformulación da SIMU que se enviou en xuño deste año e tamén se indica que o Noitebús ven todo baixo demanda, o que non resulta operativo. A todo isto, a directora xeral indica que se fará un análisis do Noitebús. En canto a SIMU, a directora di que finaliza en maio de 26 o convenio que existe e que será nese momento cando se fará a reformulación da SIMU. A representante do Concello, nos relativos a horarios, porque tamén se falou dos horarios, na colocación dos horarios na marquesiña, di que o Concello colocou no seu día, pero que non se cumpría por parte da concesionaria. A directora indica que se vai a facer un seguimento exhaustivo a Ames Santiago, Bertamirán Santiago, pero que ten a dificultade que as frecuencias son moi estreguidas. A representante do Concello de Ames indica que non, nas conexións de fin de semana dos núcleos de Milladoiro, Bertamiráns e Bertamiráns con Santiago. A directora di que sabe que durante a semana son continuables, comparables con a da Coruña. Nada, simplemente agradecer a exposición da compañeira Bea. Se é posible, dado que sabedes que é un tema que preocupa moito o BNG, porque preocupa moito a veciñanza de Ames, se temos a posibilidade de que nos traslades desta acta, pois estaríamos moi agradecidas. E despois decirlle ao alcalde que eu me diga a miña exposición que cumplía un minuto, pero aínda así, para que eu me poida controlar, póñame por favor o tempo, porque non mo puxo. Moitas grazas. Temos outra pregunta, señor Beiroa. Quere que lle poña o tempo? Non, intentarei ser breve, entendo que o concelleiro tamén ten a pregunta, entón, pois, como xa se expón na propia pregunta, todos somos coñecedores de que na semana do 8 de decembro produciuse un derrubamento na Rúa do Sar, aí detrás, na zona de Rego dos Pasos, concretamente na parcela 2 do APB 706, e as preguntas son que se informe das medidas adoptadas por parte do Concello de Ames para garantir as condicións de seguridade na contorna, que se informe por parte do concelleiro responsable da área se existe concedida licencia urbanística para a realización das obras que se están executando nesa parcela,
Habida conta de que a día de hoxe ainda se siguen executando nesa parcela obras, e en terceiro lugar, no caso de que non exista concedida licencia de obra, que se informe se incou o expediente de reposición da legalidade urbanística polas obras realizadas e se ordenou a súa paralización inmediata, habida conta, como decía, de que se siguen executando ali obras. Moitas gracias. Señor Fernández. Sí, efectivamente, como di o concelleiro, efectivamente, produxose nesa parcela un derrubo motivado polo feito de estar facendo traballos en momentos de terras. Ese mismo día, unha vez producido ese incidente, personouse a policía local que con carácter inmediato procedeu a vallar a zona e ordenar a empresa que estaba executando que vallase e establecer as medidas de seguridade pertinentes para evitar o tránsito tanto de vehículos como de persoas. Ese mismo día persouse tamén a empresa municipal de augas, a EPEL, aos efectos de fazer unha primeira valoración, por tanto estaba afectando os servicios de abastecimento e saneamento, incoulle de maneira inmediata a adopción de determinadas medidas con carácter, xa digo, inmediato para garantizar o suministro. O 2 días seguintes, porque isto foi un sábado, persoouse a arquitecta municipal a efectos de fazer un informe de valoración técnica vistas as incidencias ao respecto. A este respecto, pois, podeuse comprobar que os danos derivados do derrumbe estaba facéndose por movimento de terras na parcela e, ademais de ser uns movimentos de terras moi amplios non autorizados, identificouse tamén que había colocados unha serie de taludes sin cuidar e, ademais, unha serie de elementos de suxestión do terreo que non estaban nin autorizados ni se tiña coñecemento deles. A raíz tanto destas actuacións, tanto da EPEL como das actuacións por parte do arquitecto municipal, incórrese dos expedientes, un de carácter inmediato de acción de medidas de seguridade, tanto de sucesión dos terrenos, como decía, de garantizar os suministros dos terrenos, e paralelamente se fixo un informe xurídico e máis estes informes técnicos do que se iniciou un procedimento de reposición da legalidade, do que se deu traslado mediante a empresa, mediante decreto do 15 de 12 do 25, e ao mesmo tempo estáse tramitando o correspondente procedimento sancionador por realizar estas obras sin autorización, que efectivamente estaban pelos momentos de terrenos sin autorización ao respecto. E neste momento as obras que están facendo precisamente para garantizar a estabilización do terreo e, por tanto, repoñer con recheos adecuados para que non se poda producir este movimento. Moi ben, moitas gracias. Abrimos agora a quenda de... Bueno, non sei, quería. Sí, simplemente agradecer a información tan completa que dou e estaremos vixiantes para que efectivamente e agardar que tamén o propio goberno estea de que se cumplan esas ordes de paralización e esos expedientes de reposición. Moitas gracias. Moitas gracias. Abrimos agora o turno de preguntas por Grupo Popular. Non hai ninguna. Señora Feijóo. Bueno, esta é unha pregunta que nos trasladan dende algúns negocios situados no polígono de Milladoiro, que no seu momento habilitouse como aparcadeiro alternativo do campo de fútbol situado no Milladoiro e agora colocáronse dúas sinais de restricción horaria, polo que nos trasladan que lles preguntemos a que obedece este cambio, xa que precisamente o horario no que se restrinxe o seu uso é precisamente en horario comercial. Non, se ve ben a señal, ve que non era horario comercial, é de noite, que había talleres, concretamente talleres, que deixaban todo o campo ocupado, e cando iban a entrenar ou a xogar non podían ocupalo, pero que miren ben a señal que é ao revés. Moi ben, moitas gracias. Señora González. Bueno, a miña pregunta é por alcalde ou concelleiro de obras, aproveitando que vai a ser noite de reis ou noite de raíñas e que algúns ou algunhas igual nos traen unha bicicleta do Milladoiro e entonces vamos a poder utilizar o carril bici porque ahora mismo está obstaculizado tanto por contenedores, por coches, por todo que entonces vai haber algún momento onde se retire absolutamente todo para que podamos usar as nosas bicis novas. Sin problema. Se lle traen os subvencións da Xunta. Se lle traen os reis, seguro que pode usar. Só pode subir e baixar por ahora, porque da parte da Xunta está sin rematar ainda, pero subir e baixar pode. A miña pregunta é para o concelleiro de persoal e é porque a escasas horas de ser día 30 de decembro están os traballadores e as traballadoras deste concello sen cobrar. Tramitouse no día de hoxe, se non estou equivocado, xa habilitación para facer as transferencias de nóminas este mes. Pero xa cobraron a paga extra tamén, non? Vale. Sí. Señor Espinosa. Ben, a miña pregunta vai dirixida ao concelleiro de Urbanismo. Vaise modificar o tipo de estacionamento na rúa Poeta da Meia en Bertamiráns
Preguntámoslo porque temos constancia de que non é a primeira vez que vehículos grandes teñen que dar marcha atrás porque non dan pasado pola rúa, e son vehículos que obrigatoriamente teñen que pasar por aí, como o bus escolar ou o camión do lixo. Si somos conscientes, bueno, desa problemática, de feito xa tivemos algunha reunión ao respecto e nestes momentos está facendo a Policía Local un informe ao respecto para ver como se lle pode dar solución. Señora Seixas. Sí, a miña pregunta é para o Concelleiro de Obras respecto da obra que aprobáramos da senda de Ponte Maceira a Carballo, se nos poden explicar cal é a razón pola que non se está a executar esa obra. Pois polos continuos informes que nos manda Patrimonio que cambia de rumbo, a verdade é que non sabemos nin o que quere Patrimonio. Ao principio valía o formigón pero non dese color, despois non lle valían os muros, ora xa non lle vale o formigón, e a verdade é que estamos mirando con os xurídicos que si vamos a tomar algún tipo de medida. Moi ben, moitas gracias, señor García. Obrigado, señor García. A miña pregunta vai en referente ás marquesiñas que se colocaron xa na humanización e era para preguntar se van a ser provisionais ou se está medido que se vayan a cambiar unhas, tanto porque non son tan boas como as de antes e están un pouco tortas. Obrigado. Vou aclarar unha cousa. Primeiro, o Concello de Ames non recepciona nada nesa obra. Somos uns intermediarios entre empresa e ministerio. Unha obra ministerial que licitou e contratou o ministerio. E segundo, ainda quedan moitas cousas que facer en esa obra. Hoxe non se firmou a acta de final de obra. Por lo tanto, ahora sí que é verdad que van a coller, porque non colleron as vacacións pertinentes por convenio e van a parar uns días, pero hai que modificar marquesinas, hai que modificar plantas, hai que colocar máis plantas, hai que colocar bancos, hai que modificar aceras, quedan zonas sin pintar, queda sin pintar Nati o carril bici aínda. Bueno, hai varias cousas. Bueno, non sei se hai algunha cuestión máis. Damos por finalizado o pleno e, bueno, desexarlles a todas e a todos, se non nos vemos antes, pois que teñan un feliz ano e que o 2026 sea igual de positivo e de tranquilo e beneficioso que foi este ano. Moitas gracias e que sexan felices.